Visitamos hoxe unha das primeiras empresas lucenses que fixo uso das novas tecnoloxías para avanzar no seu proxecto. Dioptra leva 16 anos desenvolvendo actividades orientadas á formación especializada e aos proxectos de innovación empresarial, vencellados ao programa Innovate confinanciado con fondos europeos e do Inludes. O primeiro instrumento de topografía do que se ten coñecemento dá nome a esta empresa lucense fundada no ano 1994. Creamos a empresa Dioptra SL coa intención de dedicarnos á formación e moi en concreto á formación profesional ocupacional orientada a persoas desemplegadas. A incorporación das novas tecnoloxías foi clave na evolución da firma. En realidade quixemos cubrir un campo nunha formación específica que é a de topografía, cartografía, o uso de GPS. Xa dentro do ano 97 nos vimos traballando coas novas tecnoloxías que se usaban daquela moi pouquiño na topografía, pero que axudamos a darlles entrada en Lugo sin lugar a dúdas. No eido da formación, a aportación do proxecto Innovate non deixa lugar a dúbidas para o docente e empresario lucense. Para os centros docentes é importante, pero para as empresas en xeral. Hoxe hai múltiples xestións que temos que facer a través de internet e que nos den a posibilidade de realizar tamén as burocráticas, as administrativas, coido que é interesante. Na actualidade é o primeiro centro privado de Galicia que imparte ciclos superiores de formación profesional específica da familia de edificación e obra civil. É importante porque é unha formación profesional reglada, oficial, somos centro autorizado pero tamén adscrito ao Instituto Politécnico de Lugo e desarrollamos formación nun ciclo que se conoce como desarrollo de proxectos urbanísticos e operacións topográficas. A súa oferta formativa complétase, entre outros, con cursos dirixidos a traballadores de empresas, de posgrao, de informática aplicada e seguridade na rede. O Concello de Burela celebra até o día 6 de xuño as súas festas patronais dedicadas á Virxen do Carme. A actuación estelar será o vindeiro venres día 3 co dúo Andy e Lucas. Este sábado 28 será a lectura do pregón que correrá a cargo de Emilia García López, burelense responsable da área de acción exterior do Consello de Cultura Galega. O domingo terá lugar unha das novidades deste ano, o Día do Traxe Galego. O día 4 será a confección da alfombra floral con pasarrúas. Os actos rematarán o 5 e o 6 coa procesión da subida da imaxen da Virxen e o martes coa ofrenda floral. As Nogais acolle este domingo a sexta edición da Feira da Empanada e Produtos dos Ancares. A Asociación de Empresarios da localidade organiza esta cita gastronómica que arrancará ás 10:30 ca apertura dos postos. A partir da 1:30 poderán degustarse empanadas e outros produtos típicos da montaña lucense como pan ou embutidos. A Asociación Abrente será encargada de animar coa música e baile. Ademais, tamén haberá unha demostración do leiría tradicional de mans de artesáns da Ribeira Sacra. Máis de 20.700 persoas visitaron no que vai de ano as 7 aulas da natureza incluídas no programa Lugo 2 que está cofinanciado nun 70% con fondos europeos. Destaca o Barco Muralla que nestes 5 meses percorreu 12 concellos e recibiu 8.500 visitantes. Esta fin de semana a aula móvil dedicada á comarca da montaña estará o sábado no Páramo, o domingo no Corgo. Desprazarase o luns a Castroverde, Castro de Rei e o martes a Baleira e Negueira de Muñiz. Polo que se refiere á da Terra Chá, abrirá o día 30 en Lugo e o 31 en Cospeito. E por último, a aula da Mariña recalará o 30 en Ribadeo e o 31 en Vilalba. O Centro de Artesanía e Deseño organiza 8 obradoiros para os vindeiros días. 4 deles son de cestería, de lazos que comeza o vindeiro luns, de reciclaxe o 6 de xuño, cestería dos Ancares o 11 de xuño e tradicional galega de Bimbio o día 13. Tamén se impartirá do 30 de maio de xuño un curso de diferentes técnicas de repuxado en coiro, do 3 ao 5 outro de engaste de pedras, do 6 ao 17 de deseño de espazos e, por último, un de escultura de vidro do 6 ao 10 de vindeiro mes. Todos os interesados poderán inscribirse na web do Centrat ou na sede na Rúa Chantada de Lugo. A partir do 1 de xuño, ábrese o prazo para apuntarse aos obradoiros de verán.
Precisamente o Centro de Artesanía e Deseño dependente da Deputación está a facer unha importante labor na promoción dos artesáns da nosa provincia. Un deles é Miguel Camaño, un dos poucos orfebres de Galicia e o único de Lugo, especializados en pezas de xollería con esmalte. Nos estivemos no seu obradoiro para coñecer o seu traballo. Esta é a primeira parte dunha peza que Caamaño leva 2 anos elaborando. É un claro exemplo do esforzo que supón crear xollas deste nivel que son únicas e irrepetibles. Primero hai que hacer todos los hilos que veis aquí, es todo soldado con plata, o sea, hacer cada piececita, cada hilo pequeño, como si fueran hilos así de canto, soldados unos con los otros. Y una vez que tengas la pieza terminada, tienes que hacer una base. Y después viene un paso de los más complicados, porque pones la pieza esta encima de la otra pieza, encima de la base que has hecho previamente, y la metes en el horno, y si te despistas 10-15 segundos, pues toda esta pieza se te puede derretir y estropeas el trabajo de 2 años. Dominar esta arte exixe moitos anos de oficio. Caamaño comezou aos 17 como aprendiz de xollería e despois continuou a súa formación de xeito autodidacta. A súa aposta hai 10 anos polo esmalte topou co descoñecemento que había en Lugo. Fuera de aquí es un poco más fácil, digamos, que te valoren un poco más, ¿no? Sí que es verdad que, bueno, saben a lo mejor que la gente que trabaja el esmalte no abunda porque, bueno, no es un trabajo fácil. Por iso é un dos poucos orfebres de Galicia que elabora pezas de xollería con este material, pero xa ten seguidores en Lugo grazas ao traballo do Centrat. Sí que muestra interés por el esmalte y por todo lo que hago, ¿no? En ese sentido sí que, bueno, la verdad es que estoy muy contento porque estoy incluso dando clases en el Centro de Artesanía, varios cursos, y en ese sentido sí que me sentí acogido. Un escaparate inmellorable para amosar o seu traballo foi a Gala Lucus Moda, na que participou xunto con outros 13 artesáns da provincia. Es muy positivo porque la gente te conoce, la gente, bueno, sale tu nombre, te das un poco a conocer y todo lo que sea, bueno, salir y que haga algo de repercusión, en este caso bastante, pues es muy positivo y muy bueno. Yo particularmente estoy contento de la gala. E é que toda axuda para que os artesáns lucenses poidan vivir do seu traballo. Sí que consigo vivir de ello de momento, a pesar de la crisis, porque, bueno, claro, son muchos años y siempre estás aprendiendo, pero bueno, la gente te conoce. Yo la verdad siempre que hice alguna exposición o siempre que hice algunas piezas de esmalte incluso para exponer en el Arte San Froilán y tal, sempre vendido. O traballo de Caamaño recibiu numerosos recoñecementos, mesmo a nivel internacional, e expuxo en países como Xeorxia, Xapón, Lituania ou Francia.